¿Qué tal, señoras e señores? Son as 6:29 da tarde. Como cada tarde estamos cociñando en directo na Televisión de Galicia, como cada tarde estamos no A Voltas co Prato. De verdade, estou moi contento co que nos sigades sempre nas nosas redes sociais. @Voltas co Prato, aí temos penduradas todas as receitas que facemos todos os días do ano e que cociñan dous auténticos artistas dos fogóns. Que pasen, por favor, Don Xulio Mato e Begoña Vázquez. Un aplauso para ele. Volveu. Aquí a tedes. Volveu. Sí. A muller perdida. Non estaba perdida, que estaba na miña casa, estaba traballando, perdida non nada. Traballando, sí. Traballando, di a verdade. Sí, non traballei. Estabas traballando? O lunes descansei un pouco porque tamén me facía falta, que tiña o corpo moído do domingo. Porque o domingo traballaches. Traballei. E despois? Pola tarde non. E salín un pouco. Iso é o que quería saber eu. Estaba renunciando a Voltas co Prato, señoras e señores. Estaba renunciando ao programa para ir de festa. Era corredoiro en Verín. Por favor, pois mira, só che vou dicir unha cousa, Begoña. Agardo que veñas con forzas, ti tamén, Xulio, porque hoxe, de verdade, que temos un super plan no Voltas co Prato. Quedade connosco porque a ver que nos trae Crisanto de Ribeira. Chámome Crisanto, son cociñeiro, jubilado, sempre me gustou a cociña e o cocido é unha exquisitez nosa gallega. Se un cocido non leva salado, non vale. A mí tamén me gusta moito o pezuño, se hai unha cachuchiña tamén, cachucho de ternera, choriciños tamén que sean bons, os gereliños que están neste tempo, por aí as carretillas postas, teñen uns grelos moi bons. E se non hai grelos, pois fanse tamén cun repuliño, e despois nos botamos unhas babiñas, que moitos din o que sobra non, o que queda a máis, que faz do cocido. Faz un picadillo e faz unha boa salsiña bechamel, e faz unhas croquetiñas e saben a gloria. Gloria de verdad. Quero vos mandar un saludo a todos, amigos. Un beso. Vas cantar. Un aplauso aí para Crisanto, por favor. A máis grande de todas, Ana Quiro, que estamos coitando en directo na Voltas co Prato. Por qué? Porque é de Arzúa. Ana Quiro é da Azul. A ver, por favor, da Castañeda, parroquia da Castañeda. Bueno, Crisanto, pedíanos Vai algo. cantar, Begoña. Estás cantando, ti? No, estou agarrando a pezuña. Por si acaso se me tira a min. Bueno, Crisanto presentounos o seu cocido, que é algo que lle encanta a él, e que é algo que é seña de identidade en calquera casa de Galicia. Polo tanto, imos xogar a un concurso, señoras e señores, que non pode faltar nun cocido, Begoña. A min, lacón e cachucha. Para ti iso é fundamental. É fundamental. Xulio Mato? Chourizo, verdura, pataca, garbanzo. Nada de carne. No carne xa dixo ela. Para maiores, Pero con un lacón e unha cacheira faz un cocido. xa está. E despois o... E ca cacheira... Despois a cacheira saca o fuciño, a Claro, orella... sacas Claro, a papada, sacas a queixada, sacas un montón de cosas. sacas a carrillera... Claro. Aquí hai O resto 9 sabores. O resto é 9. prescindible, isto non. Non hai nada prescindible no cocido, non hai nada. Bueno, pero podelo facer igual. Sin isto e sin eso non faz un cocido. En calquera caso, a xente da casa que nos chame, cal é a parte favorita do cocido? Que non pode faltar no voso cocido? 664-4834-19. Estade moi atentos ao Voltas co Prato, porque recordade que repartimos 50 euros dunha vez, Xulio. E 50 da outra. Moi ben, no Voltas co Prato. É para que nos conten as receitas. Imos ir ata as potas, porque temos aí restos dun cocido de 30 persoas. Vamos, vete por aquí, vamos Begoña. Atención, que nos conten eles, seguro. Que nos conten. Bueno, isto foi un cocidazo. Porque isto foi un cocidazo, Pero quedou moi pouquiño, vale? Xa, bueno, non pasa nada. Mira, queda aquí o garabanzo, cun poquinho de chourizo aínda, como ves. Aquí temos un poquinho de verdura, algunha pataca que xa van rompendo, ves? Ajá. E o grelo, con algún chourizo tamén. E aquí quedanos a cachucha. A cachucha e un trociño de A lacón. cachucha que xa foron os ratos a ela, como ves. Xa foron roubar por aí. Faltalle un cacho. Se falta un trozo tamén, Amigo. Vamos a contar á xente da casa de verdade que isto é dun cocido que rescatamos de Begoña, verdad, Begoña? Sí, sí. Un cocido que trouxo Begoña, dixemos, vamos facer cocido fest. Oxe, non Voltas co Prato. A ver, Aí vai. veña, como van ser as receitas? Que é algo que non sabedes ainda na Mira, casa. eu vou facer un pastel. Un pastel de cocido, vou utilizar parte da papada desta parte de aquí, da cacheira, da cachucha, Sí? e un poquinho de costilla, para que teña un poquinho de grasa e un poquinho de magro. Un pasteliño de cocido, Pataca, super pastel de cocido. Super pastel. Pataca e verdura. Super pastel. A verdura que é? Grelo. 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 Cocido de grelo. Que queres de aquí? De aí quero un poquinho de costilla. Sí. E aquí Ah, vou vale, cortar, costela. cortar un trociño de aquí tamén.
levan todo, está levando. Leva todo? Claro, hai que... Está levando No, pero non todo. quero toda. Eu aquí quero un poquinho, un filetinho. Bueno, Begoña, só de a xente da casa quererá saber como vas loitar contra ese super pastel de Xulio Mato. Que vas... Bueno, Coller tío, que vas facer? O bolo definitivo, de cocido. Atención! O bolo O bolo definitivo. definitivo de cocido. Vou coller, mira, neste boliño Sí. vou facer un guiso con algúns restos de cocido, que neste caso admite todo o que che sobre, poderlo meter. Eu voulle meter pé, orella Lacón. e lacón. Que chuvin aí. Pé, que queres dicir? A uña, A uña ¿no? e por vou no regar A con unha pata de bechamel. ministro, como lle chaman no sur, en A Galicia. pata de ministro, Pata de sí. ministro, vale, moi ben. Entonces, despois, furollo, reencho de todo, e meto ao forno, gratino con un pouco de bechamel así lixeiriña, como se foran as croquetas do noso convidado. Xa verás que rico Mira que queda. lacón, Pois, laconcito, señoras e señores, pinta moi ben o a voltas co prato do día de hoxe, así que imos cociñar derivados do cocido. No voltas co prato marchamos con Xulio Mato, veña, Veña, pasa va. adiante, leva Pero a pota. tráeme esa pota, por No, favor. claro, claro, leva a pota. Non te queimes, cañotas, leva a pota, Non queima, home, non queima. A ver, onde che poño? Mira, Querela pasa para aquí. Mira, o primeiro que vamos facer, para evitar ter despois problemas, teño aquí un coador e un bol, e o que vou facer é poñer a escorrir a verdura e a auga, vale? O sea, a pataca. Vale. Para que despois non nos enchope o... Cuidado que che vai a corda do... Sí, pero a corda do chourizo. non pasa. Sí, sí. Poñémola a escorrir para que nos vaya secando. Eu teño unha pregunta. A verdura moitas veces hai xente que como exprime un pouco, Sí, sabes? sí, sí. Para Claro, para quitarlle quitarlle auga, auga. ti falo tamén. Sí, vámoslo facer Vale, porque vale. senón eu vou utilizar unha masa follada, entón o que non queremos é que nos enchope esa masa, vale? Mira, como ves a pataca, de tanto de cocela xa un par de veces... Xa racha. Xa racha, pero non é igual porque vamos facer un cremoso con ela, vale? Recordamos que vai ser un pastel Mira. de cocido, o que vai facer E Xulio. vamos a deixar ese trociño de unto tamén para darlle un toque. É que se lle falta o unto. Só ese trociño. Falta home, ya alegría A mí tamén. gusta moito o unto no cocido. Falta ya vida así un pouco. Vale, eu penso que con isto xa me chegará. Moi ben, Entón, mira. Eso deixo por aí que eu podo reciclar eu despois. No, eso vai ser reciclar que non vai. Aquí non se tira nada. Ti deixo por aí. Entón, mira. Veña, Tengo conta. aquí unha ceboleta. Vamos a facer un sofritiño co grelo e esta ceboletiña que vai ser a base do noso cocido. Un cremoso ca pataca, Vale. o que che digo, a verdura salteada, un cremoso de pataca e un picadillo de carne, entón todo eso vai facer unha especie de E todo vai ir almohado, dentro do pastel? E vai ir todo dentro do pastel. Por favor. Por eso é o super pastel do Por cocido. favor, señor realizador, dame imaxe. Muchas gracias. Gracias, De verdad, De verdad, este home vai facer un pastel no que vai meter todo o do cocido. Vai ser o pastel do Deus do cocido. De momento, dinche un bico, xa estate tranquilo. No, ahora xa estou contento, estou moi contento, Cañeta. Viches que estou cumplindo o meu propósito Sí, de sí, sí. 2024 de tratarte Bueno, ben. levabas un par de días que non te acordabas, Bueno, vale, pode ser, Vale. pode ser. Entón, mira, un dentiño de allo. Vamos a fritir, non aquí? Eso é. Vale. Queres que lle dé un pouco de lume? Sí, dalle. A tope? Dalle a tope, sí. Moi ben. Porque vamos a facer máis que Como un me gusta sofrito, traballar, veña. un salti... Hoxe vou me remangar. Pois que ven actúas, que non se che nota Hoxe nada, vou me remangar. Cañota Mira. estás... Saltou a noticia, Cañota remangase, Begoña. Sí, sí. En serio, en serio. Será para No, é que comer. sabes por qué? Porque Remángase fai para calor, comer. non porque queda No, no, traballar. no. Hoxe apetéceme botarvos unha mão. Sí? Sí. Joder, que bonito. Moi ben, Pois mira, veña. Só vou decir, Xulio, vai botando. Vale, vou botando. Vai botando. Eso xa está a tope, mira, vamos a botar un chisquiño de sal, moi pouquiña, porque a carne do cocido xa ten sal, vale? Moi ben. Despois eso, como sempre, imos ir corregindo o punto, vale? Mira, Pois- con esta culleriña, ti se che fai falta, úsala e remeses aí un pouco, Non, vou vale? marchar con Begoña. Ah, vale. Joder, todo me Vamos gozo- deixar a Xulio Mato todo me aquí gozo preparando un pouco. xa o seu Mira. principio do pastel, algo que queiras contar. Antes que marche, mira, aquí teño un poquinho de agua de cocer a carne, Sí. vale? Entón aquí vou poñer a pataca, un poquinho de crema de leite, de nata, Vale. e vou poñer a cocer, porque eso vamos a triturar para Para o facer, cremoso. para facer unha base cremosa, vale? Bueno, Nada máis, pois- pataca, caldo e crema. Janous o bico no día de hoxe. Marchamos con Begoña, veña, imos aló. A ver se che veo a máxia do baile. A ver. Sigue. Veño animada de... Estuve bailando. Viste? Os domingos estuve bailando. Non é así, bailaba así. Veña, contame, Mira. van ser bolos recheos de cocido, de partes do cocido. Mira, para facer un guiso moi sinxelo, vale? Vamos a poñer un pouquiño de allo. Vale. Roubaron o coitelo, entón teño que picar con este, que este non é para picar. Bueno, pero escoita, Pero- vas facer un sofrito tradicional, non? Vou facer un sofrito tradicional. Vale, moi ben. Allo. Allo e un pouquiño de ceboliña. Vamos despois de reglasar así un pouquiño con viño blanco. Que fuerte, está trenca picando a cebola, Claro, porque con este coitelo non é para... Isto é para filetear. Isto Está non é trenca, para sí. cortar
Moi ben, moi ben. Se me ve alguén que saiba, que sepa que me roubaron o coitelo. Sí, o problema é do resto, non é dela por non collelo, no. No, no. O problema é do resto. Sí, sempre é culpa miña. Julio, quen me roubou o coitelo? No, eu teño o meu. Xa está. Xa está discutindo. Que? É capaz de telo aí. Non o teño, non. Non está. Veña, ala, pa a túa casa. O caso que os dous empezan cun sofritiño, vale, de allo máis cebola, e entendo que lle vas pasar por aí tamén partes da orella, non? Partes da orella, partes do pé, partes do lacón. Wow. Que pasa? Que este guiso podémoslo facer do que nos sobre. Sí. Sabes, podemos engadir a verdura, podemos engadir o garbanzo, podemos engadir o que queiramos. Quédanos cachucha, quédanos costela. Facemos a costela, sacamos o oso e listo. Pregunta importante e interesante. A cachucha, o mar ben o cocido, afumado, Afumado. Salgado primeiro Sí. e depois afumado. Por Sí, qué? se non sabe a frescallo. A que, ó? A frescallo. Que é o frescallo? Frescallo é cando a carne está así, que está sin... que parece que ainda está fresca, que non está como dio Armanda. Atención, Galicia, de verdade. No sur de Ourense, afúmase. No, vamos a abrir unha plataforma de afectados na que me incluo porque que eu saiba, na miña casa non se fuma. A mí gusta máis a Moi fumada. mal, cañón. Non se fuma? Creo que... Non se fuma? Mal. Moi mal, Eu son da A ver, Eu son agora da chamar fumar. a miña tía ou miña nai e dirá, sí que fumamos, pero eu non teño recordo de fumar a cacheira, A min gústame que se afume. Salgala sí, pero a fumala non. Vai ti saber. Pois está Normal. moito máis rico, un pouco de fumo, non un montón, que hai xente que fuma moito, pero un pouquiño de fumo sempre lle queda moi ben. E cura tamén un pouquiño máis a carne, queda un pouquiño máis negriña. Correcto. Eu, para min, pareceme ideal. Bueno, pois teño outra noticia que darvos, que é que o convidado de hoxe, ademais de ser un amante do cocido, é cociñeiro. Que maravilla. moi ben. Son unha maravilla. Bueno, é unha maravilla, hasta que che diga que o teu é un desastre. A ver, non creo que sea un desastre. Pode gustar máis, pode gustar menos, pode gustar máis as partes que elixiu Xulio ou as partes que elixin eu, pero un desastre seguro que non vai ser, porque é o bolo definitivo. Veremos. Así que no. Veremos. Mira, Moi ben, mira, moi boa, por ben. favor, Espera, señor cámara. realizador, quero esta cámara. Esta cámara, alegría... Vale, esta cámara. Merécelo. Está Un aplauso para pouco... Begoña Vázquez, que é todo un artista, por favor. Estás un pouco besucón hoxe, eh? Bueno, chegou o momento de que veña o noso convidado de hoxe, que pase, por favor, Crisanto de Ribeiro. Un aplauso para él. Aquí va o noso querido. Bótate un poquinho para adiante, aquí ao meu lado. Que tal, como estás? Moi ben, xa vedes. Antes de nada, teño que preguntar. O cocido ou a cacheira, a fumada, salgada ou dache igual a ti? A me gusta mellor fresca a min, a fumada é que lle gusta mellor, para mí gusta mellor Xa. fresca pero salada, vamos. Claro. Fresca salada. E mira o bonita que é Galicia. Mira que bonita, Que Que ti cualidade. máis eu somos delas sin a fumar, eles dous din que se non está fumado non é cocido. No, eu non digo Casi eso, digo sí. que me gusta máis a fumar. Casi dixeches que sí. O sea, posible. Non nada para decir que sí. A ver, non hai hemeroteca aquí. Eu non dixen eso. Crisanto, pastel contra bolos de cocido. Pastel de cocido, Esta é unha especie de tortilla, ainda fixen eu ayer de grelos. Atención, Sí. vamos con Xulio Mato, porque onte Bueno, fixo mira, unha tortilla Crisanto. de grelos. Arrímate aquí, Sí, Xulio. sí, Mira, sí. vai Moi ser un pastel, parecida. vai ser un pastel de cocido, Crisanto, mira. Este é un sofritiño que teño con ceboleta, un dente de allo e o grelo picadiño, vale? Huelo moi ben, huelo moi ben. Gracias. Mire, aquí teño un poquinho de caldo, un poquinho de nata e a pataca cocida tamén que estou desfacendo. Vai algún trociño de grelo, non nos importa, porque total vai xuntar despois con eso. Entón vou deixar que queza ben cunha noz de unto, que teño aquí, ves, unha diña de unto para que lle dé ese toque Para que lle á dé ese crema. toque personal, claro. Entón isto vai ir trituradinho e vai ser a base crema de pataca, despois o greliño salteado, e despois esta carne que vou empezar a picar agora e vou a desfacer a costilla e a papada, todo picadiño, así por encima, e todo cerrado con masa follada, eh? Que innovación de... Que che parece? Facedes hoxe día, facedes cada innovación. Os cociñeiros novos. Oiches. Facedes Están innovación. chamando novo, están chamando novo. Sí, claro. Porque eu son dos de Ola Chea Sí, sí. a non levar máis, Sí, sí, no, de cocido como fai Begoña para 100 persoas, Sí, no? sí. Bueno, vendeuche moi ben el, vendeuche moi ben a Vendendo ben, proposta. a máis gústame porque os hijo Vendeuno bastante. ajustame como traballa. Bueno, pues moitas Pero gracias. o veredicto vai a levar que é mellor o máis rico. faja. Home, claro. Deixa que cho venda un pouco Non Begoña. hai, non hai que ser pelota Claro, tampouco. vente No. conmigo, deixa que cho venda un pouco Begoña. Vente por aquí, a ver. Begoña Vázquez, Benvido. vendedora A miña Gracias. cociña de hoxe. bolos de cocido. Conta. Pois mira, eu o que vou rapidamente, facer Begoña. é, para aproveitar, poderíamos aproveitar Claro, calquer parte, pan, sí, entón o sí. que vou facer é, pois, se temos un pan que nos sobrou do día anterior, ou incluso este, por exemplo, é fresco,
o que vamos facer é poñelo así, vou facer 4, aunque para ti chega un, Sí, vou facer 4 penso- porque vai estar tan Bueno, bo, eso de chegar un... Eso habrá xa verás que vos está. Entón o que vou Bueno, facer é un guisiño con todo o que nos sobre do cocido, vou engadir nesta ceboliña que estou sofreindo, Sí, sí, sí. e despois vou meter no forno bañado cunha bechamel moi lixeiriña e un poquinho de queixo de arzúa. Ese é o meu. Estou a aprender. Moi ben, eh? Estou a É o bolo aprender. definitivo. Estou a aprender, O bolo definitivo de cocido contra o pastel definitivo de cocido. Crisanto, así de primeiras, hai algún que ti te inspire máis confianza ou de momento... No, a decirche a verdade, eu son dos de antes. Eu, xa che digo, por hora che do cocido, ahora vexo estas innovacións que hai da xente nova, e, bueno, eu sei que fan exquisiceces tamén. Pero eu, claro, eu estou máis pola comida casera, pola comida casera. Pero escoita, está todo de aproveitamento do cocido que nos Home. sobrou. Sí, Igual que podes facer unhas croquetas. Non é o que sobrou, é o que quedou a máis. É o que quedou a máis. O que quedou a máis. Tens razón, O porque... que sobrou é o que queda do plato e hai que tirar ao caldeiro. No, porque ademais sabes que hai a nai dun amigo que di sempre se non sobra non se sabe que chegou. Xa, tamén. Ese é, sí, ese. tamén. Vamos a pedir a Crisanto que se sente na cadeira dos sufridores, despois chamamos, te vale? Moi ben, moi Un aplauso para Crisanto de Ribeira, que está connosco. No voltas co prato. Ai, é febreiro en Galicia. Toca entroidar e degustar cocidos de 3, 4 ou 5 potas, porque todo a poñerse, eh? Confesades en medo. Sodes de cachucha ou soa, grelo ou repolo, ou toleades polos garabanzos. Ai, pillabans, este conxunto de carnes, verduras e legumes cocidas non deixa indiferente a ninguén. E ollo, porque a receita non é a mesma en todas as casas. Hai cocidos pois, que se acompañan con fillós, outros que levan androlla, ou mesmo os sorprenden con bolos de pote ou con chourizo de cabaza. Son pequenas, grandes diferenzas que xustifican que, alo menos, unha vez na vida, vayamos por Galicia adiante de roteiro gastronómico. Xa sabedes, todo é cocido ata que chego ao derreiro cal, é así. Pero, que facer cando toca baleirar as potas? Que nos queda? Pois, as croquetas de cocido, por exemplo, ou un arroz, unha das receitas que propoñen hoxe Xulia Begoña. Neste mes de excesos cárnicos e felicidade cociñeira, toca probalo todo. Xa nos contaredes, como sempre, en @avoltascoprato. Van estar aí, as dúas receitas. Tamén este pastel maravilloso que está facendo o noso queridísimo Don Xulio Cachuchas Mato. Jo, cañotas, é unha pasada como divulgas, eh? Verdad? Que barbaridade. Pero póñeme pa que o lea, tampouco. Dá gusto, sí, pero bueno, explícalo moi ben. Mira, Hai que saber ler. vou montar o pastel, pero para eso primeiro teño que triturar, vale? Moi Vamos a ben. triturar esta cremiña de pataca que che dixen. Sí, sí. Ves como está ben cocidinha. Vamos a recordar un pouco a xente Mira, que unha levaba... noz, ten que unha noz de levaba unto. Eso é. Un poquinho de caldo, a pataca cocida e unha poquinha nata, nada máis. Nada máis, Nada máis. Podemos deixar algún tropezón se queremos, vale? Entendo que, por Porque exemplo, isto é- o caldo do cocido dalle moito sabor. Home, que isto é sabor, con mayúscula. Como é un pastel con mayúscula. Pastel definitivo. Sí. É o pastel definitivo tamén. Pastel con Eso é. mayúscula. Mira. Bolo definitivo. Están os dous moi botados para arriba porque, claro, teñen algo tan potente como un Home, cocido. é que isto é- Non teñen como diríamos nós en Arzúa, non tes calcar calderilla. No. Eso é. Mira, Non unha masa tes follada, nada así tal cual nos ven do supermercado, vale? Moi ben. Colocámola. Entón, voume axudar cunha culler. Pero mira, ten o espesor perfecto pa... Botamos un poquinho deste cremoso de pataca que fixemos. Isto, cantas veces nos dixeches, Xulio, que isto hai nun calquer supermercado? Isto hai en todos os supermercados. Esta Na masa- zona de refrigeración, isto... é unha maravilla. Concretamente, Na zona claro, das neveiras. Está, no, está normalmente ao lado das masas das pizzas. Oh, Oye, porque moitas veces vas ao Xusto supermercado e das voltas. Mira, e das voltas son a topas. Ajá. O puré, ahora a verdura. Ao final non deixa de ser un cocido posto de outra maneira. Eso está xa apagado, non? No. No, Pues era o único que tiñas que facer, apagalo. Pois xa está, xa está. Entón, mira, agora botamos a nosa verduriña que está salteadiña, cunha poquinha cebola, vale? Ajá. E vamos a rematar con esa carne que tamén salteamos con un dentiño de allo, eh? Oiches, que partes de Eu- porco levas no teu pastel? E a papada e a costela. Pois pregunta de concurso, que partes de porco utiliza Xulio A no seu pastel? papada e a costela. Mira que ben, que ben a 664 recende, 48 34 19 chamade ao voltas co prato porque temos cocido, sí. Temos 50 euros para que os leves ti a tua casa. Así que chama ao programa, por favor. E nos temos convides algo. Neste plató, non neste problema. Neste plató temos un problema. Que ule. Temos máis dun. Temos máis dun, pero sobre todo é olfativo gustoso. Mira, e agora tapamos
Xa está, que rápida. Que gusto que a xente este pendiente, Viches, isto é así, é así. De que sea dos cartos. Está xa Mariluz de Cangas que se lle fervían os dedos no teléfono. Mariluz, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde, que tal? Como estás? Moi ben, e ti, como estás? Bueno, antes de nada, tenche que fazer a pregunta definitiva. A cacheira, a fumada ou non? Quedou mudo. É que é unha pregunta difícil, Penso ben. Como, como? A cacheira se a fumada. A fumada, sí ou non? Sí. Vale. Moi ben, é dos nosos. Ela é dos teus, A ver, sí, eso é para gustos, eso non, nada é mellor que nada. Bueno, é unha pena que por esta pregunta non leves cartos. Claro. Pero, Sí. polo outro vale levar. Veña, vamos alá. Que partes da carne ou que partes do porco utiliza Xulio no seu pastel? A papada e a costela. 50 euros que marchan para Cangas. Un aplauso para Mariluz. 50 euros afumados, afumados. Afumado, Graciñas, afumado. guapos. Graciñas. Bueno, Mariluz, Menos antes mal, de- sempre os beso todas as tardes. Moitas gracias, Menos Mariluz. mal. Moitas gracias. Antes de marchar, cal che pinta mellor? Gústame os dous. Eu son máis da que vai a veces que de Cangas, da miña terra, pero bueno. Ah, de Merche, claro. Eh, Sí, pero Merche o cocido non controla tanto, é máis Merche, de pero sobremesas. non. Pero váleme todo, a min váleme todo. Bueno, pois é nós que nos alegramos. Mariluz, un bico Un enorme. bichinho moi forte, Chao, seguid chao. así, Chao. facendo Gracias, recetas gracias. maravillosas. Hasta loguiño. Chao, chao. Chao, hasta loguiño. Vamos a deixar aquí a Xulio que xa vai Mira, pintar eso é, xa vou pintar Vai co ovo pintar. e o forno. Vale, vale, pues 200 graus. Esperasme un minuto. Vou falar con Begoña, despois metemos eso no forno. Gracias, Xulio, pola túa comprensión, por Voy ser a- un bo compañeiro. De nada, Gracias. de nada. Ojalá chego o día que diga o mismo. Aí está, vamos, Begoña. Como si fuéramos los satélites nos anos 60. Aí, aí. Aí está. E sigue aquí no Cocido Fest do A Voltas co Prato Begoña Vázquez co seu bolo recheo. Contanos, Begoña. Mira como cheira. Quero que cheires. Ves como cheira? Carai. Sabes, ten aí todas as partes aí xuntas, aí un pouco de lacón, un pouco do pé, un pouco da orella. Sabes, o guisiño así. Deixámoslo guisar así 20 ou 30 minutos e quédanos riquísimo. É moi interesante o que di Bego, porque ao final o guisalo en realidad non é como un cocido. É como se comeras o Claro. cocido todo nun bocado. Exactamente, non é o cocido Claro. que ti estás acostumado. Non, vale levar todo e guisadiño ainda por riba. Mira, é máis super sinxelo. Sí, sí. Porque tú colles un pouquiño de allo, unha Pero cebola botaslle moitísimo. A ver, Leva moitísimo. teño pa 4. Sí, leva moitísimo. Mira, faz un sofrito No, super sinxelo. Enterra aí. E despois, o único que fago é botarlle agora a bechamel que xa teño feita. O guiso, por exemplo, tamén se lle quero botar un pouquiño de pemento, tamén lle podes botar, Non sei se se estás por a escativo casa. con ese, botelle aí. Non sei se Que é pa escativo ti? con ese. Sí. Non, vou botar tamén aquí. Aí está. Aí, regalo ben. Ah, sí. Ves, deume pa 4, eu tiño ben calculado. Guisiño do cocido que leva unha bechamel que temos aquí, que está facendo, que leva garabanzos. Mira, como dicía o do noso cocido. convidado, a bechamel quedalle genial, genial o cocido, vale? Quedalle moi ben, casa moi ben, cas croquetas tamén casa moi ben con esta elaboración. O que facemos agora é regalo. Bueno, Begoña. Eu vou A ver se vai intentar ser gañar, a ver definitivo, o que de verdade. fago, que fago. Begoña, que estamos en horario infantil para exhibir estas maravillas, Begoña. Begoña, caínenos mirando a televisión que despois, claro, de verdad. Este un neno, madre mía, Estos disfruta nenos, con él. vamos, gozo ao máximo. Bueno, unha maravilla. Nenos, maiores e todos. Atendistes á receita, non, de Begoña. Quero Mira, ahora dicir, vamos a engadir uns cachiños así de queixo, pequeniños, por favor, así. E arroba, vamos a engadir. arroba voltas co prato, ímolos poñer, vale? Porque sei que así despedir polas redes sociais, pois en arroba voltas co prato, ides ter aí as receitas porque van estar. Mira, super fácil, un aproveitamento sinxelo. Tamén podes aproveitar o pan, porque aunque este un poquinho duriño, podémoslo meter. E vamos ao forno. Xulio tamén Creo que quería. Xulio e máis Begoña van ir ao forno Sí. e imos ir xuntos, vale? Xuntos e acompañados ao forno con Begoña Vázquez e con Xulio Mato, imos meter dúas receitas espectaculares no forno. Rapaces, cando que irades? Begoña, canto tempo? Nada, isto que gratine, 5 minutiños a 200 grados. Xulio Mato, canto tempo? 30 minutos a 200 grados. 30 minutos a 200 grados. Bueno, vamos pedir un pouco de maxe televisiva. Eu marcho con Crisanto, o convidado do Voltas co Prato. Veña, imos ao... Aí está, ahora un aplausiño aquí, un aplausiño, que se veña. Que odia canción. Que odia canción, Crisanto. Cada uno goza con lo que le gusta. Claro, normal, Sí, sí. Así es que dices, todo é o mellor. É Isto- o que nos gusta, claro que sí, é Mira, normal. Nós un día aquí falando das croquetas e así, sempre decían eles, pois decían, a mí gustame moito a xamón ibérico e tal, pero todos coincidimos que como a de cocido
Sí, porque Como esa croqueta. xa está a carniña cocida, despois faz un bo rostidinho de cebola ben picadiña, e faz unha boa salsiña bechamel con aceitiño de oliva, e é unha exquisitez. Crisanto. Saben, tienen a leche, e facendo un bo bechamel, Crisanto, ten que vir un día a cociñar ao programa. Son traballosas, xa me chamaron unha vez tamén, pero Non podías vir, non podías vir. flaqueo un pouquinho dunha pata. Vamos dar un aplauso, ves probar en 2 minutos, vale? Un aplauso Sí, para sí. Crisanto, imos cos nosos cociñeros, ven. Gracias. Ben, imos abrir xuntos, vimos por aquí, porque imos abrir xuntiños, os 2 fornos, a de 3, 1, 2, 3, veña, adiante. Ai, que emoción, como ule aquí, como ule, a ver, vide Xa o aquí temos comigo. listo. Vide comigo, bueno. Galicia, de verdade, Galicia, por favor, un aplauso para esta xente. Un aplauso para esta xente. Espectacular, increíble, ten un aspecto maravilloso, pero creo que Crisanto quere probalo. Pois veña, vamos. Veña, vamos con Xulio, veña, mientras tanto. Pois A ver, mira. contame, Mato. Mira, moi sinxelo. Vamos a poñer unha tapiña de madeira. Mira, axúdame aí. Fai algo tamén. A ver, mira, que queres? agarramos de aí e traemos hacia a miña táboa, vale? ¡Vale! Levanta. ¡Epa! Aí está. Non pasa nada. Vale, Non pasa nada vale. que sea a capiña de arriba. Que susto le vei, pensei que te estropeara No. o prato. A No, primeira mira, vez que ves, tomo. ahora o cortalo. Pero Sí, mira, sí, sí, mira, chaval. que sinxelo e como campa, O que quero é enseñarche e que vexan Madre todos mía. como está por dentro, e o aspecto que ten, Madre mía. ves? Mira que pintaza. Pastel de cocido, un aplauso para don Xulio Mato. Un aplauso. Mira, Crisanto afirmaba coa cabeza. Vamos con Begoña, veña, vamos alá. Bego, por favor, contame. Aí vai, mira. Que blandiño que está, Mira. Buah. Aí vai. E ahora para acompañar, por mira, un bo pimentón. Ah, como si nevara por Así. riba, non? Unha nevarada de Aí, pimentón. un pouquiño de tamén pimentón. todo. Hola. E así, un pouquiño de verde. Bueno, un bolo increíble e un bolo que merece a pena que reparte 50 euros. Que parte do porco utiliza Begoña no recheo dos boliños? Pé, orella e lacón. Pé, orella e lacón. 664-483-419, chamade a voltas co prato e voulle pedir a Crisanto que se levante e que veña a probar. Un aplauso para Crisanto. Vamos alá, veña. Crisanto de Ribeira dixo que era un home, bueno, un pouco tradicional no cocido, pero non Algún tempo fun o rei das empanadas. Tamén, por mira que sorte temos de terte hoxe con nós. Ponte por aí na esquerda. Pero aquilo é moito, son cachos moi grandes. Bueno, ti solo tens que probar, solo tens que probar. Ah, bueno. Crisanto, cando queiras, vas probando e eu vou repartindo cartiños. Imos a tú. E Estela, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde. Como estás? Ben, aquí, mirando. Moi ben, así me gusta. Veña, por 50 euriños, que parte do porco utiliza Begoña no recheo dos boliños? Pé, orella e lacón. Moi ben! Aí está! 50 euros que marchan para tú e mandamosche un bico enorme, Estela. Un bico para vos, E que sigas vendo o programa, vale? sempre. Chao. Gracias, chao. Moitas gracias. Chao. Está Crisanto probando primeiro e fixo Sabe riquísimo. É que sí. Ten un toquiño este a unto Que che gusta. da casa, non hai? Ah. Deste da casa, así, o tipo da casa. Está riquísimo, macho. Moi ben, o de Xulio, pois terlle que atacar ao de Begoña porque estamos de hora galega aí dicindo cañotas. Este Mira, é o de Begoña, o rollito de Begoña, non? mira, proba aí o de Begoña. Sí. Ese é o de Xulio. O que non podo comer todo, Crisanto, o que tes é que tes que comer e probar porque lle temos que dar paso aos Claro. É que claro, despois encontro un espiño Non me e dime, cañotas, é que nos poñedes os dentes longos nese programa. Cañota, Poñedes os dentes longos. Bueno, temos dúas receitas fantásticas no día de hoxe e Crisanto de Ribeira vai ser o encargado de dicirnos que engaña. Crisanto tómao con calma, É que a vida hai que pensedes tomala con calma. Non pensedes que... Xa Vamos alá. para apurar hai outros días. Vamos alá. Sí. Crisanto de Ribeira, despois de probar os Digo dous a verdade, cocidos os dous espectaculares... son unhas exquisiteces. Pero estou un pouquiño máis polo de Xulio, que me gusta así o relleno. ¡Don Xulio Mato! Aí está. Perdona. Bueno, señoras e señores, nós marchamos. Dúas Queden coa exquisiteces. actualidade na Galega, na Hora Galega. Vémonos mañá.